Medio cento de cans agardan por unha familia no refuxio de Cambados. A protectora está nestes momentos ao límite da súa capacidade. Tan só teñen libre unha gaiola grazas a unha adopción tramitada nas últimas horas. Estamos xusto ao límite da capacidade do refugio. Nós sempre temos unha política na que o benestar animal é preferible a un exceso de animales. Ahora mesmo estamos ao límite, temos solamente unha xaula libre, entón estamos intentando buscarlle as adopcións que sean o máis rápido posibles, que sean boas adopcións o máis rápido posibles para encontrar máis sitio para os máis cans abandonados. O verán é complicado para o refuxio porque nestes meses incrementa esa reproducción e tamén aumentan os abandonos por parte daqueles que se desprenden da súa mascota para marchar de vacacións. Por sorte, é tamén nestes meses cando se incrementa o número de solicitudes de adopción. Aquí no refuxio funciona bastante ben, hai moita xente que se anima, fomentamos bastante a adopción. Si é certo que no verano sí que a xente se anima máis a vir aos paseos, e nos paseos sempre hai máis contacto e sempre se enamoran un pouco máis e sempre se levan máis adoptados. Esta mañá topámonos no refuxio Cambados a 4 desas voluntarias foron pasear varios cans e aproveitaron tamén para botarlle unha man a Emilio limpando as instalacións e repartindo comida entre os peludos. Hai moi poucas persoas traballando aquí, entón canto máis xente de fora poda vir, mellor, porque entre todos axudamos un pouco cada día. Vimos hoxe 4, por exemplo, mañá veñen outros 4 e entre todos axudamos un montón. Como veis hai muchísimos perros que necesitan mucha atención e cada vez hai máis abandonos e a todos nos gustan un montón os animales e por ayudar, basicamente por ayudar. Outras moitas persoas achéganse ata o refuxio para doar penso, colares ou correas. Calquera axuda din os seus responsables é ben recibida. O convenio co Concello Cambados segue sen actualizarse, polo que a súa situación económica segue a ser precaria.